O Partido Popular de Melide ven de denunciar o que califican como a desidia de Socorro Cea o negarse a debatir unha moción sobre autovía Lugo-Santiago no pasado pleno do 31 de marzo, no que o Partido Popular buscaba unha posición unánime dos grupos municipais melidenses por unha denuncia interposta ante a Fiscalía pola Federación Ecoloxista Galega. Bueno, a ver, eu entendo que ainda que teñas pedido unha xuntanza coa Federación Ecolóxica Galega, isto non ten por que facer que a reunión sexa mellor ou peor, simplemente pedir que se retire a denuncia interposta, é o que lle pedimos a Federación Ecolóxica Galega, por entender que o estudio para nada pon en peligro ninguna planta, ninguna especie que esté dentro do que é o catálogo en sí. O cal, o seguinte pleno, pues, non sei cando se celebraría, e nos entendemos que o lógico é sacar para adiante esta moción. Nos meteron, teníamos unha xuntanza que a federación, non entendemos que non é correcto nin a favor, nin en contra. Que, falamos dunha denuncia que debemos coñecer de primeira man deles, que son os que nos representaron, por que se redacta, pues, digamos, porque non me parece explicar, evidentemente. Non podemos, en función da un determinado escrito, evidentemente, non, según quen opine ou que pois, se interpretase cosas diferentes. Non, nos queremos que nos aclare exactamente que quixeron decir con esa denuncia e nos tamén contrastar pois, a información que temos para ver se si incluso pois, tamén os convencemos para que se pueda retirar tamén esa denuncia. Pero bueno, creo que sin falar con eles, desde logo, nos non vamos a votar esta moción.